A Asociación de Amigos Vía da Plata Camiño Mozárabe presentou no Liceo de Ourense o viño edición especial da denominación de orixe Ribeiro para conmemorar o Xacobeo 21-22. Pues fixemos un proxecto de promoción do camiño cara a este 2021-2022 no que entran varios componentes. E un deses componentes, ahora mismo non vou a falar de todos aí, podo mencionar unha nova guía que está a punto de salir, que no seu momento tamén presentaremos, falaremos de todos eses outros elementos que forman parte desta promoción do camiño. Pero unha delas, e aquí o amigo Óscar, veterano na asociación, comerciante e home de moito mundo, amigo dos viños, dixo, tenemos que meter no camiño o viño, porque o peregrino bebe viño. De momento estas botellas son de Ribeiro, pero tamén se vai embotellar viño das outras denominacións da provincia. Despois do parón que supuxo a pandemia, a asociación quere recuperar visibilidade con iniciativas como esta e confían no cambio que suporá a chegada do AVE. O AVE ten que ser o que é pro camiño portugués, e poño o exemplo, sempre me acordo, o aeroporto do Porto. Nós non temos o aeroporto do Porto, pero temos o AVE que vai chegar a Ourense e vai chegar a Gudiña, para facer, porque desde Ourense os últimos 100 kilómetros son desde Ourense, andando desde Ourense capital para conseguir a Compostela, e desde a Gudiña 200 en bicicleta. Por tanto, eu creo que aí non o vamos a perder. Eso, a chegada do AVE, para nós podemos meter peregrinos de todo o mundo. Por tanto, pois, isto, vamos a seguir con isto. O viño venderase en caixas de 6 botellas a un prezo de 5 € cada botella.